de Carlos Casares. Agardamos que vos guste. A horta dunha casiña de planta baixa. Hai árbores, un pozo e un galiñeiro. Nunha árbore vense dependuradas 5 laranxas enormes, as laranxas máis grandes do mundo. A árbore está dentro da horta, pero tan pegada ao muro que unha laranxa pende sobre o camiño que pasa por ali. É un día de sol, cheo de luz, xouta a vida en cada color. Pola folla aberta da porta da casa ensina o nariz Elías. É un home de 30 anos e polas guedellas que saen por debaixo do gordiño parece que é moreno. Restrega os ollos, enruga e desenruga a fronte, abre a folla de debaixo da porta e sae. Os zapatos non son irmáns. Pon as mans nos catís e despreguízase con estrondo. Logo, medio coxeando, aínda non moi espabilado, dirixes ao pozo, lava comicamente pouco a pouco os ollos. Despois, senta no mazadoiro e mira medo alrededor de si. De repente, descubre as laranxas. Ponse de pé e corre cara a casa, pero cando vai entrar, pecha a folla, pega a folla. Queixase dun pé. Hai días, pásache algo. Non, prenda, é que saíron laranxas no limoeiro. Laranxas no limoeiro? Sí, están moi grandes. Será limón? Non, son laranxas. Que cor teñen? Están a cor de todas as laranxas. E ti sabes de que cor son todas as laranxas? Da cor da pele da tua cara. Escucharei, a cor de pele da minha cara é cor de sol, que ti son traballadora. Pois as laranxas son laranxas, non limóns. En vez de non. Jesús, que bolas máis raras. Laranxas. Laranxas ou que sexan, que eso xa se verá. Está ben, claro. O que sexa. A cada cousa polo seu nome. Que te parece se lle chamo para dar ao teu zapato? Pero que estás dicindo, Elías? É que o meu
home que richa mal falda. Cacaracá, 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 jajaja, cacaracá, cacaracá, cacaracá. Ten conta desta galiña, Anxa, que che debe facer algunha falcatruada. É a galinha Petra que se ri cada vez que pon un ovo. Queres que che axude, Anxa? Que me ven o desmaio, que me ven. Jesús, este ovo por lo menos hai 100 tortillas. Pero aquilo leva 3 días, tamén polo menos. Quero tortillo. Ai, Anxa, os teus nenitos queren tortillas. Quero laranja. Eu tamén quero naranja. Aquí non hai laranxas, as filigolas esas non se poden coller, que estoura. Non estourou máis ca unha, digo eu. Pero cando estoura unha, é que poden estourar todas. Non, señora, ni todas somos iguais. Cacaracá, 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 jajaja, cacaracá, cacaracá, cacaracá. Outro ovo, Anxa, a ver que cor ten. Agora non é por ovo, que lle fixo gracia polo que dixo a laranja. Que laranxa? A laranja esa que eu pensei que era outra cousa. Pois a laranja, moita outra. Xa cho dicía eu, Anxa. Quero tortilla. A ver, Anxa. A ver se me fala unha tortilla, pero este home que non va a calar. E para todos tamén. Ei, vamos. Hai que batir o ovo. Di o ovo, que o batan contentiño, por favor. Que ovo alega canto teña que alegar? Nunca nesta casa se bateron os ovos en contemplación. A toneladitas estáse collendo a cara verde. Seguro que é coa fame. Os famentos adoitan ter a cara verde. Pero xa se lle puxo a Mixela verde. Entón trátase de media fame. Ai, Anxa, apura! Que o toneladitas puxose en unha mexara verde por mar de fame. Se non te das presa, acabará por verdecer inteiro. Que agarde un pouco, que un pouco máis de verde non lle acaba que a fermosura natural. Di o ovo que o home da escopeta parece que lle quere disparar. E dispensando, el non é ningún coelho. Non podemos cascar ese bicho. Anxa, a ver se cascas ovo, que o escopetas está se poñendo nervioso. Meu oviño querido, queres que te conte un conto? O conto pode ser un ovo bo e dun ovo malo, pero vou non contar ben. Vai ocurrir un accidente. Quen falou que un accidente? Nada, home, nada, non te preocupes. Que un día Anxa trucouse contándolle o conto que se lle conta as galiñas chocas para que poñen ovos e apoiou unha pedrada. Ainda sei que ten na marca un ovo. Unha vez era un ovo que viña de cumprir o servicio militar. Penso que te estás trabucando, Anxa. E ao chegar ao primeiro pobo do camino atopou un grego que viña a decir misa. O grego chamábase Don Cisenando. Para, Anxa, para. Non vayas a apañar outra pedrada, que ese conto non é o conto de ver os ovos. Dame no corpo que o toneladitas vai verdecer inteiro. Para, mulher, para. Corre, corre, viña, corre. Teño tan fato ollos dando. Sóplalle que llevo. Quero tortilla. Non me xa che dicía eu que estabas trabucando. Non me lembro para o conto da misa musical da vida conte. As escopetas sempre cheas de chichóns. Ponlle tantiño mel para que te baixe. Non hai ninguén que me asista a mí. Ramín, pero vou. Díxenche que lle soplara. Non, nada de suplido. O que lle compre é un caldeiro de auga. Irá moito mellor auga. Que sexa o que teña que ser, pero bulide, que non vexo. O toneladitas quere coller unha laranxa. Vamos arriba, toneladitas. Non te moves ou deixo-te seco. Xa che dicía eu que eran laranxas. Silencio. Non vamos máis, só. Silencio. O toneladitas que dé a volta. Verdeceu enteiro. Silencio. Podo facer unha suxerencia? Solamente unha veña. A ver, é que este home ten que comer algo. Non ve como se está poñendo. Denegado. Denegado non voulle dar de comer agora mesmo. Alto. E agora todos fora, correndo. Ides todos ao cárcere. Ides todos. Arrepentiches, Garpeiro. De o que has bailar, morena. Alcabarda. Quero comer.
á beira do río había un cabalo. Laranxa, para, que vas mal. E o cabalo iba galopa, que galopa, que galopa, que galopa, que galopa. Non abre! Galopa, que galopa, que galopa, que galopa. Galopa, que galopa, que galopa, que galopa, que galopa, que galopa, que galopa. De pronto a laranxa abre, no medio da delicia xeral. Abre pouquiño a pouco. Para a veciña sentar unha bicicleta. Pipi, pasou, que baña me casou. Pipi, pipi, pipi. Para a veciña sonira unha corneta. Para Elías unha pastilla de xabón. Para Anxa unhas lentes. A quen lle compren, a quen lle compren, a quen lle compren. E para o veciño, guarda un bocadillo.